Foi o bispo Horacio Casares na serie Padre Casares, Diego Murquía en Gran Hotel e Berlín en La Casa de Papel. E dende onte, oficialmente, o padriño da gran recollida do Banco de Alimentos deste ano. Soy de aquí, me crié aquí, emocionalmente me he curtido aquí, mi familia está aquí. Y es verdad que en los últimos años me están pasando muchas cosas y vivo un momento de cierta visibilidad, pero cuando me llamaron hace un año sentí que tenía que colaborar, pero básicamente para recibir yo. O actor vigués ten unha ampla traxectoria na televisión, pero o seu papel de Berlín en La Casa de Papel valeulle fama mundial, un recoñecemento que agora pon ao servizo desta campaña da entidade. Todos sabemos que siempre hay gente que necesita cosas, pero la pandemia ha puesto en valor que le puede pasar a cualquiera. Le puede pasar a cualquiera. O sea que el que recibe el regalo y el que se siente honrado por estar aquí hoy soy yo. Es una muy buena forma de reconectar con las cosas que importan. A gran recollida desenvolverase entre o 19 e o 25 de novembro en supermercados de toda a provincia. Ao igual que o ano pasado, non se realizarán entregas físicas de alimentos. Os que queiran colaborar poden facer donativos en caixa ou facer achegas económicas seguindo as indicacións da web www.bancoalimentosvigo.org. Insisto, me siento muy agradecido, muy honrado. Ha sido día y está siendo un día muy intenso, pero que me lo llevo para mí. Creo que es imprescindible que entre todos hagamos un esfuerzo diario por poner un gramo de arena para que la sociedad se parezca un poco más a aquello que queremos de ella, ¿no? Este ano a entidade agarda superar a recadación do ano pasado, aínda que no marco da pandemia a demanda de alimentos aumentou un 25%. Na gran recollida do 2020 conseguíronse máis de 400.000 kilos de comida. No todas las noticias son malas. Y yo creo que cualquiera de nosotros, cualquiera de los que estén escuchando esto puede entender que cualquier mínimo refuerzo para hacer más sólida esta cadena de solidaridad es un ejercicio que revierte en uno mismo, ¿no?